Bon día, boa tarde, boa noite a todas e a todos. Imos a presentar os resultados principais do proxecto intitulado O Camiño como ferramenta de desenvolvemento biocultural, análisis comparativa da oferta gastronómica en 4 comarcas da Galiza. Correspondente a convocatoria 21 proxectos da Cátedra do Camiño de Santiago e das Peregrinacións. O obxectivo xeral perseguido neste proxecto foi tratar de caracterizar o camiño francés na Galiza dende a hipótesis de que pode ser un facto importante de axuda ao desenvolvemento biocultural da comunidade a cal afecta. Entendemos o concepto de biocultura como conxunto dos factos resultantes das relacións entre as comunidades humanas e os recursos biofísicos que son explorados para a produción xenérica dos bens de consumo. No noso caso, analizouse o aspecto alimentar a través da oferta gastronómica das casas de xantar. O sistema alimentar é un bo exemplo de ciclo complexo ao incluir produción, transporte, transformación, comercialización e consumo. O desenvolvemento de ditos procesos e as relacións asociadas, xeito de cultivo, elementos de preservación, gastronomía, orixinan o feito cultural, material e inmaterial. En total, e mediante unha enquisa tipo de 29 perguntas, caracterizouse a oferta de 46 establecementos, 29 en concellos do Camiño Francés a Compostela e 17 fora dele. Triacastela, Palas de Rei, Melide e Arzúa no Camiño, e Baralla, Láncara, Monterroso, Antas de Ulla, Sobrado dos Monxes e Boimorto, fora da súa influencia directa. Os resultados van ser recollidos en 2 grandes blocos: tipo de oferta gastronómica e orixen das materias primas, e a importancia do camiño para a identidade local e da Galiza, e o seu potencial de achega ao proceso de sustentabilidade, é dicir, a relación equilibrada entre o ámbito social, o ámbito económico e o ámbito ambiental, é dicir, a produción do feito biocultural. Os resultados obtidos indican que a oferta do tipo de cociña que podemos considerar como cociña galega é moi semellante nos dous ámbitos. Así, 35% nas casas de xantar do Camiño e 32% das casas de xantar fora do Camiño presentan unha oferta deste tipo de cociña. Podemos falar, polo tanto, dunha terceira parte no conxunto que ofertan un tipo de cociña que podemos denominar típicamente galega. É o cocido, os callos e o polvo os elementos comuns, e o caldo, a carne ao caldeiro e o raxo os elementos diferenciais para as casas de xantar do Camiño e o entrecosto para as casas de xantar fora da influencia do Camiño. Mas as principais diferenzas atopámolas na porcentaxe de uso de materias primas de orixen local para a confección dos menús. Así, 47% das casas de xantar do Camiño empregan produtos locais en máis do 80% dos seus menús, fronte 71% das casas de xantar fora do Camiño, situándose a produción propia en 24% e 31% respectivamente. Independentemente das diferencias enumeradas, tanto nun ámbito como no outro, é importante salientar que máis 80% das casas de xantar colocan en destaque a importancia da produción local en relación como conceptos tan importantes como a sustentabilidade, a identidade cultural e a saúde alimentar. E as coincidencias maximízanse cando debuxan o produto local na esfera do apoio ás productoras locais, ás relacións de confianza cos proveedoras ou como icone de calidade e singularidade, valores superiores ao 85%. Por outra banda, o Camiño tamén é posto en destaque, nos dous casos, como ferramenta positiva en apoio á economía local e en relación coa identidade da Galiza e para o desenvolvemento social e cultural local, con máis 80% de respostas positivas. Há unha diferenza respecto á actitude fronte aos visitantes de fora da Galiza. Así, as casas de xantar do Camiño apresentan 83% de respostas favorábeis, por 94% fora do Camiño. É posible que feitos relacionados coa turistificación influan nesta distancia reflectida polos dados. Como encerramento, podemos decir que o Camiño aparece como unha ferramenta potencial e fulcral nun proceso de apoio á produción e comercialización dos produtos locais, así como elemento importante na contribución da identidade local e da Galiza. Empregando ferramentas de planificación e xestión axeitadas, contribuiría de maneira salientável ao desenvolvemento local, económico e identitario do noso país, xogando un rol cando menos interesante para o apoio aos procesos de sustentabilidade da nosa terra e da nosa sociedade.
como facto fulcral dentro do ámbito do crecemento biocultural, afastándose dun proceso, polo tanto, de conversión para unha vía que apenas se dibuxe como vía de transporte de visitantes para un único destino final.